Esperanzados, pero sen baixar a garda, é o resumo do estado de ánimo dos veciños de Caldas afectados polo proxecto da variante oeste tras a reunión na delegación do Goberno en Galicia. A verdade que nos recibiron moi ben, estuveron moi atentos ao que os problemas que lle contábamos e en todo momento pois, animábamos a que presentáramos alegacións. No encontro, o delegado do Goberno e representantes da demarcación de estradas recoñeceron os veciños o erro na tramitación por urxencia do estudo informativo. Por iso amplíase o período para a presentación de alegacións. Agora teñen o prazo dun mes para traballar na súa proposta, algo no que irán da man veciñanza e concello. Está claro que hai que sacar o tráfico do centro de Caldas, está clarísimo, non pode ser de calquer maneira. Eso para os veciños non nos vai a solucionar nada. Nós queremos unha variante oeste que sea tipo ronda, unha vía blanda, que teña acceso aos veciños e que sea de 2 carriles, unha carretera normal, non queremos autopistas, non queremos escalestres, nin queremos nada. Porque insisten no impacto que tería calquera das propostas postas sobre a mesa polo Ministerio de Transportes. Calculan que podería ser necesario derrubar ao redor dunha quincena de vivendas. Ademais do impacto que sufrirían as demais pola proximidade dunha infraestrutura deste tipo. Os veciños van a quedar divididos. Entón, ti a túa casa que non che derriban, vale, non che derriban, pero se che meten un muro de non sei canta altura polo lado ou para ir á casa do veciño de enfrente tes que ir a dar a volta 2 kilómetros, pois ao final eres afectado igual. Ou que teñas a carretera que che estén pasando os coches continuamente polo lado, casi é mellor que che expropien e que tal. Eu no meu caso me quedo sen nada, teño casa e finca, ata agora podía soñar con facer algo na finca, pero con esta obra que é tan monumental non podería facer nada nela. O sea, me quedo absolutamente sen nada. As casas que non colle, pois moitas delas quedan devaluadas totalmente, porque cando che pasan a carretera polo lado pegado, eso que maneira de vivir tes aí? Eso é infrahumano, vamos. A veciñanza recorda que no 2008 o Concello aprobou por unanimidade un trazado que unía Tibo e Veigas de Almorzar. E no 2016, cando se pon sobre a mesa por primeira vez a parte do proxecto que concentra a polémica, unir a variante oeste cun acceso ao porto de Vilagarcía. Nós creemos que se conseguimos separar os dous proxectos, o que é a variante oeste, esa sí, se fará sempre con un trazado que perxudique o menos posible aos veciños de Tibo, pero nós queremos que a parte toda de acceso ao porto, que afectaría a Godos, Sallar, Portas ou incluso Bemil e Tibo, eso nos entendemos que esa parte sí non é necesaria. A pesares deste balón de oxíxeno que lles dá un mes máis para traballar nas súas alegacións, a veciñanza ten claro que non vai baixar a garda. Así continuarán coas movilizacións ata confirmar que este proxecto para a variante oeste de Caldas non sairá adiante.